Intento realizar unha mellora integral na propia estación de autobuses, tamén conectando fomentando a intermodalidade coa estación de ferrocarriles, unha mellora integral na estación de autobuses, configurando, bueno, un verdadeiro centro de transportes moderno e útil, e polo tanto non fomentaremos únicamente a intermodalidade entre as dúas terminais, a terminal de autobuses e a estación de ferrocarril, senón tamén reordenaremos o aparcamento, melloraremos o itinerario peonil e tamén actuaremos, por suposto, na estación actual de autobuses, tanto na fachada, na cuberta, como nos interiores e tamén no cerramento. E o planteamento inicial xunto co fomento da intermodalidade, pois acabamos pois entre 2-3 millóns de euros, pero bueno, agora analizaremos polo miúdo nas próximas semanas, que teremos outra seguinte xuntanza a esta, para continuar esta xuntanza, para concretar pois máis e avanzar, porque realmente para concretar o investimento e os prazos pois precisamos ter o proxecto básico de execución, e o objetivo é pois avanzar nese proxecto básico de execución, que definirá concretamente tanto o investimento como os prazos.